Ola, estou aquí para decirvos por que me presento ás primarias de Ourense en Común. Este é un proxecto que vin nacer e, polo tanto, me sinto plenamente identificada con él. Penso que teño a capacidade para formar parte deste equipo que vai a servir de canle de transmisión para que as inquedanzas e as necesidades das persoas de Ourense cheguen ao Concello e sexan escoitadas. Trátase dun novo xeito de facer política en absoluta complicidade coa xente. Este é un proxecto de todos. Anímate a participar. Grazas.